A verdade é que tes unha casa ben bonita, Grazas. E, bueno, aquí escoitarás todos os goles, porque ao estar ao lado do estadio... Sí. Queres tomar unha copa? Sí, mellor. Que ainda estou un pouco nervioso. Nervioso, por qué? A ver, non estou acostumado a ter moitas citas. Vai. E menos cunha muller tan guapa como a ti. Seguro que un artista como a ti ten moito éxito coas mulleres. Bueno, que va. Non pode ser. Que pasa? Alberto Guimeráns. Como? Tes unha foto do home que marcou o gol decisivo na Liga a semana pasada. Alberto Guimeráns. Sí, así que a ti tamén che gusta o fútbol. Ay, tampouco perdo a cabeza, non te preocupes, pero que... E de que o coñeces? É o meu mozo. É o teu mozo. Sí, pero non te preocupes porque xa non estamos xuntos. Discutimos e... Sabes que pasa? Eu agora quero coñecer a xente máis intelectual. Xa. Bueno, aquí estou eu, ca moza de Alberto Guimeráns, o rifle. Dios, é impresionante. Outro fan tolo. Bueno, muller, creo que non pasa nada, que a min o fútbol tampouco é que me guste tanto, pero que... Pois mira, mellor, Sí. porque a verdade é que non quero escoitar falar de fútbol en toda a noite. Bueno, pois ten que ser complicado, verdade, vivir... Ser a parella dunha estrela mundial. Pois sí, a verdade é que sí, O peor é cando nos paraban pola rúa. Ai, Ai, que normal, porque Alberto Guimeráns non pasa desapercibido. É un home que fixo historia. bueno, tampouco sei eu que o que fixo fose moi importante. Como que non é importante? É que fixo marcar goles. Oye, pero- Que gol foi tan importante para cambiar a historia? Pois mira, xornada 37, última xornada, Estadio Sánchez Pizjuán, 0-0, un gol sepáranos de ser os campións de Liga. E quen aparece en línea frontal da área para marcar gol? Alberto Guimeráns, dispara e... Gol! Sí! Alberto Guimeráns, gol! Sí! Moncho, creo que pensei mellor, vai ser mellor que marches. Perdón, que ainda está moi recente a vitoria, ainda me pode emoción. Xa sei. Estaba todo o mundo emocionado. Sí, a E verdade. mentres tanto unha casa, porque o gran Guimeráns invitou a todos os colegas ao fútbol, pero non a súa moza. Perdoa, que non quería ofenderte. Non me ofendes, pero que non quero falar do meu ex. Xa, pois ten que ser complicado, porque está en todas partes, na televisión, na radio, na prensa... Xa sei, por iso quero esquecelo, Moncho. Xa, pero como esquecer o home de moda? É que é o home do momento, é o home do 2019. Sí, pero eu non pensara en él ata que chegaches ti. Entón... Xa, é certo. Bueno, pois cambiamos de tema. Venga. Que che parece si brindamos? Ai, sí. E por que queres brindar? Pois mira, brindamos pola muller máis guapa do mundo. Ai, como se nota que es artista. Ai. Tens que perdoar, pero é que non dou crédito. Non sexas parvo, Moncho, por favor. Xa, pero que estar aquí, eu, aquí, ca moza de Alberto Guimeráns, e que empezou do rifle, ta. A ver, Monchiño, mira. Que- Deixa o tema xa, Sí. sí? Ademais, ti parecesme moitísimo máis interesante ca él. Ti sabe lo coñazo que vivir cun tipo cheo de músculos. Bueno, agora vasme dicir que non che gustaba tampouco. Non, nada. Agora gustasme só ti. E a ti, Monchiño, que é o que che gusta? A min? Pois a min gústame a súa zancada, o seu dribbling, o seu pase, o seu... Mira, rematou o campo. Que pasa con iso? Se tanto che gusta Alberto, vai casar con él. Sí, non todos temos a túa sorte, Que me dera a min de casar con él. Fora da miña casa, tarado! Pero teño moitas preguntas que fazer. Fora! Como fora? Que... Bueno, pues... Sonia! Estás na casa, son eu! Alberto, merda, está aquí. Unha foto! Unha foto, se te atopa, voy a acabar contigo. ¿Qué? Tienes que marchar. Agóchate. Como agóchame? Pero como... Oh, que sei, rápido. Ay. Pero quen carallo é este? Tú un imbécil. Fala desde min. Que fas ti aquí, payaso? No, payaso no, artista contemporáneo, artista plástico.
son Moncho e ti és o meu ídolo. E que teño todos os teus cromos. Dios, O que dicía? Número 1, teus cromos... Un imbécil de todo. Que regate, que crack, que crack. A ver, alguén me pode explicar que carallo pasa aquí? Bueno, que vai pasar? Pois que é o mellor día da miña vida, Eu aquí con Alberto Guimeráns que podo tocalo, incluso podo... Que pasa? Estás saindo con este friki, Sonia? No. Como que non? E máis, hai un minuto acabas de dicir que era moito máis interesante que Alberto. Home, iso non serán certo, non, Eu Sonia? xa lle dicía que era imposible, pero ela insistía, A ver, Sonia, vamos a ver. Que pasa aquí? Mira, agora tampouco veñas de machito, que ti máis eu non estábamos xuntos. Pero, amor, eu quero arranxar as cousas. Aí está, quere arranxar as cousas, como contra o Levante, que saliu e remontou en 20 minutos. Sí, Alberto, que eu non podo máis. A ver, pero, eu sei que fui un egoísta, vale? Teño que pensar máis en ti e nas túas necesidades. Pero que egoísta, se esta sempre está repartindo soco. Tiki, taca, tiki, taca, tiki. Pero que, a ver, ti máis eu non podemos vivir xuntos porque temos moitos roces. É normal, o fútbol é un deporte de contacto, que... A ver, xo sei, pero eu contigo son feliz. Quérote, Sonia. Aí está, xogo vertical, disparando a porta, Dios. Como sei que me podo fiar de ti? A ver, é que eficacia aprobada, 30 goles, 30 partidos. Os números cantan, Sonia. Porque quero que sexa a miña estrela. A miña xogadora franquicia. Alberto, pero que é isto? A ver, eu podo te explicar, que intenta Alberto explicarche cunha metáfora futbolística innegable, aínda que inspirada na NBA, é que quere casar contigo. Alberto, sí quero. ¡Sí! ¡Toma! ¡O segundo título na tempada! ¡O segundo título nesta semana! ¡Dios! ¡Oe, oe, oe, oe! ¡Oe, oe, oe! Oe. Pero que carallos fai este tipo na miña casa aínda? Onde que dis? Perdón, na nosa casa. Iso está moito mellor. Buah, pero que pulmóns ten o tipo, Que resistencia. Que fondo físico, mi madriña. Ai. Veña, Alberto. Alberto Guimeráns. Lo. Alberto Guimeráns. Lo. Alberto Guimeráns. Lo. Veño pa foto, veño outro día, vale, sí.